Nosotros recollemos as algas cando a marea está baixa, Sí. Se non están baixas, pois a marea non nos pode recoller as algas. E que algas recollen? El liquen. O liquen. Sí. Ajá. E van durante todo o ano? No, desde junio a septiembre. Sí, claro, contando co mar, eh? Sí. Que non é solo dicir vamos ir e o mar non nos deixa ir. Xa. Pero nas mareas que hai, vámolas todas. Van todas. Todas. E logo collen e venden os sacos á industria farmacéutica ou a quen o compre. A que nos compre. Claro. Iso é, xa se sabe que a que nos compre. Xa, Nosotros xa. traballamos pa Ceansa, Ceansa é que nos ven recoller. E cantas horas traballan coa marea, máis ou menos? Máis ou menos 2 horas de secando, ou xa, según vai secando, e se que está seca, va, no subir a marea xa dá volta rápido e xa se volvemos a recoller, a sacar todo pa fora. E xa cargan os sacos costa pa arriba, por estas pendientes tan grandes. Ah, e sí, canto sí, pesa cada saco, mellor? Máis ou menos hai uns de 30, hai uns de 30 e pico, e hai uns de 20 e pico, e hai uns de 18. Iso según onde esteñamos traballando como dicir ayer, puñámolos de 25, de 26, porque se os hai que subir A lombo ao custa. lombo, pois hai que subilos de menos peso. Claro. Se é cos burros non, porque tanto nos dá Sí. traelos de 35 como a de 20. E isto leva facendo vostede toda a vida? Sí, toda a Dende que era pequena? Eu sempre, antes era miña madre. Sí. Entonces despois eu de 16 en diante, ou 17 anos, xa seguín con ela. Ajá. E miña mai retirouse e ahora sigo eu son a que estou ao cargo de todo isto. Ah, é vostede un pouco a que se encarga de coordinar a xente. Sí. Moi ben. Pero antes tamén collían liquen e algas para botarlle aos campos, verdade? Bueno, antes, pero eso na tempo de meus abuelos. Sí. máis de miña madre, que miña madre bastante, xa ten 80 anos. Xa, claro. Na tempo de miña madre colleno pa ir ao... Recórdome eu de vir con eles aquí. Ajá. Co carro das vacas e subían co carro cargado de algas. Xa. E botaban no campo, recollían en algún momento especial do ano? Ou... No, porque mira, como dicir ahora está na playa. Sí. Non ves na playa ese algar? Sí. Era cando recollían e subían cos burros pa aquí e que cargaban os carros. E botaban yo algún tipo de... Botaban o millo, a pataca en especial ou As no? patacas, despois xa quedaba estercado pos nabos e pa todo eso. Moi ben. Pa eso. Estupendo. Pois non sei, algunha cousiña máis que quera por aí contar da... Pois non hai máis nada. Que é un traballo moi duro, verdade? Bastante duro, é moi duro, eh? Moi duro. Moi duro no, o que pense que é suave non é, eh? Claro. Que hai que traballalo mientras estás neso. Así que o que compre algún alga logo o consumidor final que pense que realmente vale o seu prezo, verdade? Eu creo que sí, eh? Porque o traballo, se non que veñan a por el. Ai, xa lle lo digo. Que dá tamén, chollo moito. Dá moito chollo, moito, moito. Sí. O que pense menos, porque moita xente dice, non cuesta caro. Non hai máis que ir á ribeira e miralo. Claro. Porque donde non suben os burros hai que subir las burras. Claro. Así que... Moi ben, e que outra cousa lle iba a decir? E se necesita algún permiso para recoller algas? Si temos permiso. Da Xunta, verdade? Sí, Hai que pedir un permiso. Hai que ter un permiso, nosotros temos un permiso. Ajá. Temos un permiso durante a época que hai. Ajá. E despois xa, cando volva a ser po ano, volvemos a ter outro permiso. Todos os anos temos permiso. Moi, sí, eu xa sabía que, claro, traballando. Pero sin pero permiso non podes vir, eh? Claro. Antes deixaban vir os sábados e os domingos, pero ahora non. Ajá, porque a xente collía para as leiras, pero ahora sin permiso nada. No, antes aínda con todo eso pa vender collíamos sábados e domingos. Ajá. Pero bueno, nosotros aínda máis ben aínda recollíamos o viernes, e como era moita a cantidad, o mellor que se collía deixábamoslo na playa, e despois o sábado e o domingo recollíamoslo tamén. Vale, moi ben. Moi ben. Bueno.